Sé yo qué estás pensando, Prea. Estás pensando, disparó 6 veces o usó 5. Pois a verdade, con tanto rebombio mesmo, eu perdín a conta. Pero sendo este un Magnum 44, o revólver máis potente do mundo que che arrancaría a cabeza limpamente, será mellor que te fagas unha pregunta. Síntome afortunado. Sente-se.